Mirade. Están botando aí o Moulin Rouge música. Mirade que vistas. Un home nun cabalo. E aí ao fondo a catedral de Colonia. E agora mirade. Este é o puente onde ten todos os candados. Mirade. Aquí está o candado de Petra Jürgen. Carallo. Cantos anos levará aí Petra máis Jürgen? A saber que foron deles. Mira. Celina Nathan. Non sei quen son. Pero desexolles boa vida. Xuntos, mirade. Vamos cruzando o puto puente este, non? A nosa misión é ir hasta un edificio que hai ali atrás, aí detrás do puente e tal, que ten unha azotea que se supón que ten as mellores vistas de Colonia. Veremos a ver se merece a pena ou non. Pois como fai un día de merda, pois non collemos un barco, pero podíamos coller un día destes un barco e ir a descubrir tal. Mirade para aí, merda no río que flipas. Buah, o rollo. Seguimos camiño por aquí. Está guai, mira, aí tendes a torre de RTL tamén, da televisión, da radio e todo máis e tal. Mirad, seguimos aquí, mira. Nina e Steph. Agnes e Martin. Sebastián e Dana. Carallo. Algún día poñerei eu aquí o meu. Que carallo. Bueno, rollo, o puente cruza este río, que creo que, se non me engaño, é o Rin, ou se mal non recordo. Perdonádeme se me equivoco, pero son cosas que pasan. Ahora mirad. Está de puta madre. O que pasa é que se vades en coche, por exemplo, nos aparcamos ali, nese parking que é da estación de tren, igual son como 15 minutos no coche. Tens que dar unha voltaza tremenda de rodear o río e volver por aló e tal. Pero bueno, seguimos aquí. Vamos a ver se chegamos ao edificio ese. ¡Buah, como mola! Mirade.